Nos entendemos que este Xacobeo ten que ser aquilo que nos dé un impulso definitivo para recuperar a nosa puxanza económica e lle agradecemos á Autoridade Portuaria de Vigo que se sume a esta iniciativa da Xunta que queremos simbolizar como tamén se pode chegar a Santiago a través dos camiños do mar. Pretendemos que todos os que visiten o Porto de Vigo se sumen a esta iniciativa, fagan difusión de o importante que é asistir a vir a Santiago por calquera dos medios que elixan, pero que tamén a través do mar se pode facer unha ruta que nos termine conducindo a Santiago, unha ruta que nos permita distinguir a Galicia dende o mar, porque a súa costa é distinta ao que poden presenciar facendo os camiños tradicionais. Entendemos que a náutica deportiva temos que fomentala entre todos, que Galicia dispón de moitísimos portos deportivos que todos teñen unha calidade exquisita, a maioría están acreditados ca CU de calidade turística.